Pero o noso novo veciño Julio Iglesias sí que estivo no Xapón. E seguramente máis unha vez. Pois agora non sabemos se o temos xa en Galicia ou non. O caso é que os amigos do clube barreirista, formado por afeccionados aos vehículos barreiros, queren darlle a benvida cun simpático autoadhesivo nos seus coches, eses Dodge, que marcaron unha época. Falamos co seu presidente, Alfonso Vázquez. Que tal, Alfonso? Boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? Como se vos ocurriu tal cousa, home? Pois mira, ocurriusenos porque este galego tan universal que lle cantou a Galicia a terra do seu pai e da súa nai, consideramos que temos que pasar un Dodge barreiro, por Ourense. Pero él non sabe nada, non? Ou xa vos puxestes en contacto con él? Xa saberá, non? Claro. Vai non saber que nos somos moi insistentes. Julio prometeu que viña en xullo. En xullo estamos, o que non sabemos é o día. Por si acaso vos xa estades preparados para recibilo, non? Estamos preparados cas pegatinas e as cervezas que faga falta. Entón, este home cos cartos que ten vai vir sen pagar un peso. A Corpo de Rei vai vivir aí, a conta vosa. Invita o que faga falta por este cantante tan universal galego, o que faga falta. Home, non sei. Ca Fundación Barreiros tamén, con Marilo Barreiros, para que non bote unha man, para que o traiga para aquí e pasar unha tarde agradable con él. Alfonso, se vos pide un coche, por exemplo, deixadeslo, ou non? Hombre, por suposto, que sí, está feito. Bueno, igual non lle fai falta, pero... Bueno, pero mellor un Dodge non ten, entón hai que deixarlo. Un alugueiro, non? Que paga un alugueiro. Tampouco claro. É máis gratis, gratis. É máis, vamos a poñer o escudo do Real Madrid na porta, porque ele é do Real Madrid, como a nós. Bueno, igual podemos, agora que vai estar por aquí, igual pode facerse do Celta. Bueno, como boa viguesa. Non sei que se diga xogou no Madrid. Bueno, pero onde vai xa, non? Agora por cercanía. No, sigue sendo do Madrid. Sí, pero imos intentar que... El tivo, o outro día falamos e pudemos ver o coche que tivo durante anos, un coche o que lle gustaba moitísimo, que era o 1430. Pero creo que un Dodge, como lle chamades, un Dodge. Un Dodge Dar de toda a vida. Ese creo que nunca o tivo, non teño constancia. Non teño constancia tampouco, pero bueno, vámoslo levar nel a ver se anima e lle gusta máis co 1430, que de feito foi o primer coche que tive eu, o 1430. Tamén, xa tes algo máis en común, aparte de compartir equipo de fútbol. Exactamente, a canción. Sabedes xa máis ou menos cando pode aparecer por aí ou ainda non? Pois non sei, non sei decir, estamos pendentes de que nos avisen para recibilo con os brazos abertos e xa te digo, disfrutar con el o que faga falta. Alfonso, facemos unha cousa que se me acaba de ocurrir a min agora mesmo, aí tesnos que botar unha man. Como estamos todos pendentes cando vai chegar Julio, está claro que ti valos a ver primeiro ca nós. Dis cando nos avisen para ir co coche recollelo. Ese día vas nos chamar para decírnolo. Eu aviso, non hai problema ningún, avísamos. Serás capaz de traelo aquí co teu Dodge Dar? Non hai problema ningún, se deixa e quere vir, porque non, ali estamos nunha hora. Mira, ti mételo no coche, el xa vai aceptar seguro, porque xa está todo programado. Unha vez que arrancas, hai que máis lle dá tira para un lado que para outro. Tira para aquí para orde. Exactamente. Xa o recibimos nos aquí no quen anda aí. Efectivamente. Outro día precisamente estivemos en Cordoger, nos, hai 15 días, 3 semanas, por aí estivemos. Alfonso Vázquez, moitísimas grazas. Estamos en contacto, Moi ben. Así que momento a casa a vos. Gracias.